Ola, bo día. Chámame Sergio e estou aquí para afirmar e defender que a masificación turística si é un problema en Galicia. Antes de expoñer e desenvolver os nosos argumentos, a min, máis o meu equipo, pareceu-nos oportuno saber de que falamos cando nos referimos á masificación turística. E para iso, acudimos ao dicionario da Real Academia Galega, onde atopamos que a masificación defínese como a presenza dun número excesivo de persoas nun lugar. Por outra banda, o turismo defínese como a realización dunha viaxe por prazer ou con unha intención de visitar lugares de interese cultural ou natural. Vemos logo que non fai falta ir a outra parte do mundo para ser considerado turista. Agora que deixamos claro os termos do debate, vamos a comezar a expoñer os nosos argumentos. O primeiro sería o argumento de que os problemas de convivenza que se están a dar ca poboación local. E o segundo, o aumento de prezo da vivenda de alugueiro e que a actividade turística está a provocar. Imos con primeiros argumentos. Seguramente, todas e todos algunha vez hemos escoitado ou temos novas sobre a dos veciños do Ío, no Morrazo, provincia de Pontevedra, ou a tan famosa deste verán do bar de Oleiros, que viralizou a palabra fodechinchos. Novas sobre Santiago temolas cada 2 por 3. E claro, podemos pensar que é un caso particular, porque é Santiago. Non si, pero resulta que Vigo, en a súa comarca, hai creada unha plataforma denominada Fronte á Masificación Turística Vigo Morrazo, que xunta a unha morea de organizacións como asociacións veciñais, culturais, ambientais ou mesmo sindicatos, e denuncian os efectos negativos do turismo, como a alza do prezo da vivenda, o colapso do transporte ou a degradación do espacio natural. Parecen uns poucos exemplos que os estamos a dar? Pois por desgraza temos máis, pero tampouco é cousa de pasar todo o tempo citando estes exemplos. Ainda así, gustaríanos citar un último caso, que atopamos na página da empresa Hosteltour. Hosteltour é unha organización empresarial que ofrece diferentes servizos a outros profesionais que viven do sector turístico, hotéis, restauración, axencias, etc. E podedes comprobalo vos mesmos, nas súas redes aparecen noticias e reflexións abondas sobre a masificación turística en Galicia, titulares como Masificación turística, o ano que saltaron todas as alarmas, referido a este último ano. Pero, por que consideramos relevante este titular ou outros desta organización? Pois precisamente porque é unha empresa que vive do turismo. Nestas semanas que vamos logrando o debate e buscando información, podemos comprobar igualmente, que fixeches vos seguramente, que cada quen fala da feira segundo lle foi nela. Claro, quen vive do turismo nega a súa masificación e os seus problemas, mentres que sobre as consecuencias denuncia estes. Por iso, parece moi rechamante e significativo que unha empresa e unha organización grande que vive do turismo admite desta maneira que en Galicia si hai un problema de masificación turística. Terror masivo nas Rías Baixas, titulaba esta mesma organización xa no 2021, e recollía unha esclarecedora declaración dun veciño afectado da Ría de Aldán, tamén da provincia de Pontevedra. Están a facer de Galicia outro Benidorm, dicía este veciño. Ben, imos deixar por agora este tema e imos ir con o noso segundo argumento, os problemas provocados polo aumento da prezo da vivenda que se deriva do aumento da demanda turística. Santiago, A Coruña, Pontevedra, Vigo, as principais cidades de Galicia deciden poñer límites ás vivendas de uso turístico. Por qué? Porque poñer límites se non hai ningún tipo de problema. Que pasa? Esas cidades están gobernadas por persoas turismofóbicas que ademais teñen ganas de prohibir a xente que gane uns cartiños extra poñendo unha vivenda en alugueiro turístico e que ademais teñen ganas de meterse en problemas. Non si, porque van tomar decisións que van molestar a alguna xente. E por que o fan daquela? Pois fano porque saben que a proliferación de vivendas turísticas é unha das causas que está detrás do aumento do prezo da vivenda de alugueiro e tantos problemas está a crear a tanta xente en Galicia. Podemos poñer vos datos dos sindicatos firmados. Segundo o informe da organización EAPN, Rede contra a Pobreza en Galicia, que a súa vez recolle datos do organismo oficial do Rexistro de Empresas e Actividades Turísticas en Galicia, e que aquí amosamos, cada por unha vivenda que hai de alugueiro, hai 4 de vivenda turística. Podo poñervos aquí un exemplo de primeira man. A miña irmá é de Carballo, pero estuda en Santiago, e contanos os seus problemas ca vivenda. Perdón.
Perdón, que vimos aí que poñía moitas grazas por a vosa atención, pensamos que xa tal. Iba a despoñer unha grabación. Vale, nada, podedes poñela, en plan, quedan 30 segundos. Disculpade. Vexo que os pisos cada vez están máis encarecidos, moitos deles están destinados ao turismo, o que xa nos dificulta a nosa tarefa de atopar un piso para poder estudar. E ademais, tamén en temporadas altas, como o verán ou a Semana Santa, estes prezos todavía encarecense máis, e non só na vivenda, sino tamén en sitios de ocio, consumicións, o que nos dificulta nos moito a hora de vivir en Compostela. Como estudiante universitario, Damos paso ahora á exposición de Semidebate 1. Bos días a todos. Son Mariña, a introductora do grupo do Xelmírez, e quería comezar a miña introducción comentándonos unha gráfica dun estudo que vin recentemente. Neses gráficos se reflectían as impresións da poboación de Pedrafita de Febreiro, unha zona que nos últimos anos sufriu un forte crecemento económico grazas aos turistas. Se te fixabas no gráfico, máis do 50% da poboación de Pedrafita do Febreiro pensaba que o municipio mellorou e que os beneficios son moito maiores que os custos. Penso que son importantes as percepcións destas persoas que están en contacto constante co turismo e que non debemos pasalas por alto, xa que son as que verdadeiramente importan. Por iso, eu, hoxe, Mariña como introductora, Hugo como refutador, Mauro como segundo refutador e Nayara como conclusora, imos defender que o turismo masivo non é un problema en Galicia. En primeiro lugar, que é a masificación? A masificación é, según a Real Academia Galega, un acto de facer multitudinario algo que non o era. Vivimos isto en Galicia? Vívese noutros puntos de España? Se pensamos no número de turistas que reciben as Illas Canarias e as Illas Baleares cunha poboación moito menor a galega, podemos afirmar rotundamente que non estamos a vivir esta masificación. Porque, ademais, non podemos esquecer os beneficios que ofrece o turismo á nosa comunidade, que son un aspecto central no que nos íbamos a centrar ao longo desta defensa. Comezamos cos datos sobre os beneficios económicos de Galicia durante os últimos anos, grazas ao turismo. Seguiremos analizando exemplos de zonas rurais abandonadas que gracias ao turismo estánse a reconstruir e ofrecéndose como alternativa para coñecer outros espacios galegos. E o exemplo, por exemplo, das aldeas da Ribeira Sacra. Continuaremos coa importancia de valorar o que opinan as persoas que viven en contacto co turismo, tal como xa vos dixen antes. E finalizaremos recordando a importancia sobre os valores positivos de convivir con outras culturas. Sabíades que o turismo en Galicia, calculan, xerou o ano pasado máis de 72.000 novos empregos e aportou 32.854 millóns de euros? Esta é a proba de que crea numerosos postos de traballo e aumentos dos ingresos. Os turistas gastan diñeiro en aloxamento, comida, actividades recreativas, compras, e isto é especialmente importante en áreas menos desarrolladas, onde o turismo pode ser unha fonte clave de ingresos. Ademais, tamén ten beneficios para a poboación local, xa que mellorase as infraestructuras como estradas, transporte público ou servicios básicos. A chegada de turistas non só beneficia as grandes empresas, senón que tamén permite aos emprendedores locais que prosperen, dende restaurantes ata artesáns. Este fluxo de visitantes pode ser un motor de desarrollo que axuda a manter vivas as nosas tradicións. Unha maior cantidade de visitantes permite dar a coñecer a riqueza cultural de Galicia, dende o Camiño de Santiago ata festas populares e gastronomía. Isto fortalece o orgullo e estimula a conservación do patrimonio histórico e artístico.
En conclusión, hoxe defendemos que a idea da masificación turística en Galicia non é un problema, senón unha oportunidade que debemos de abrazar e aproveitar. Gracias. Moi bons días a todos e a todos. Eu chamo-me Dani e son o representante que vai facer a primeira refutación comentando que a masificación turística sí que é un problema en Galicia. Primeiro, queríamos volver a comentar os nosos argumentos, que os problemas de convivencia que se dan coa población local é o aumento do prezo da vivenda do alugueiro por a actividade turística. Primeiro, vos dixestes que beneficia a comunidade. Eso é verdade. Pero as actividades de ocio e o turismo só é un 8% da economía. É moi pouco. Despois, o beneficio á economía polos postos de traballo. É só unha parte do ano, pero non é todo o ano. Ademais, pode chegar a ser un problema, como nas Illas Canarias, que hai moita xente e a veces non se pode nin andar polas rúas e tampouco non se pode facer outras actividades. Ademais, tamén dixestes que dá a coñecer o turismo en Galicia. Bueno, sí, eso é verdade, pero de unha forma bastante descontrolada. Iso ainda se pode controlar, pero é bastante difícil. Sí. Gustaría preguntarte de que forma descontrola a cidade este turismo masivo? Bueno, pois de bastantes formas. De feito, podemos poñernos no pé en Santiago, que é a nosa capital, porque hai moitísimas manifestacións e moitísimos turistas en Santiago, sobre todo na Praza de Obradoiro, que enchen todo o espazo e ao final non podemos ni poñer un pé na Praza de Obradoiro. E iso, ademais, en outros máis sitios, que, por exemplo, en Coruña ou en outras provincias. Ademais, en Galicia, nos dixemos que o aumento do prezo da vivenda do alugueiro é un problema. Pois sí, iso é verdade, porque no 2024, en Galicia, as VUT, que son as vivendas de uso turístico, aumentaron un 21%, o que ven sendo 27.980 alojamentos turísticos, dos cales as vivendas de uso turístico son 23.700 desas. Ademais, tamén dixemos que os problemas de convivencia danse coa población local. Pois a verdade é que hai moitísimos exemplos disso. Sobre todo, poñédevos na pel das persoas que fan manifestacións, dicindo que os turistas exactamente sí que son uns problemas, porque os turistas o que fan é que os locais, as persoas locais, se confronten entre eles, porque non paran de... Perdón. Ademais, o que quería comentar tamén que nos dixemos algo sobre os fodechinchos, que eso é un problema porque nos bares a xente non para de falar deles, porque non se pode tomar ninguna copa de cervexa, non se pode facer nada máis. Ademais, vos dixestes que non se pode coñecer ben a cultura se hai demasiada xente. O sea, eso é o noso. Perdón. Hasta aí acaba a miña presentación. Damos paso a Xelmi Debate 1, a súa refutación primeira. Bos días a todos. Vou empezar ca refutación número 2 do documento.
para empezar, gustaríame empezar polo problema dos peregrinos, inda que estes encontrase todo o ano na cidade, porque o camiño de Santiago non é unha actividade estacional durante todo o ano. Tamén refereste a que hai unha masificación turística preocupante, inda que isto non é así, porque Galicia encontrase un turismo moderado, inda que sí, hai en épocas específicas do ano nas que sí que hai máis xente, pero en cidades como Barcelona ou as Illas Canarias, a capital que pode ser como Madrid, sí que encontrase máis descontrolado, en Galicia é menor, é moito máis repartida. Para seguir, falando do turismo que está alterando a identidade da vida cotidiana, pareceme que non é algo que este a pasar porque non está sustituindo a vida local, senón que axuda a revitalizar moitas vilas e barrios que encontrase en decadencia, e tamén moitos galegos beneficianse do turismo, xa que traballan nese sector alugando propiedades, pois como poden ser casas de turismo rural. Bueno, Paco, tamén quero expoñer algún argumento, que sería que Galicia está aprendendo dos errores de outras zonas turísticas do país, implementando medidas para evitar unha saturación real, como cotas de visitantes, proteccións ambientais, promoción do turismo descentralizado, tamén unha diversidade do turismo galego, rural, cultural, gastronómico e camiñante. Con isto fai que impida que haxa só un só modelo invasivo e agresivo. Tampouco hai signos en Galicia de que este está chegando a un punto crítico como en outras zonas de España, que fai que Galicia non corra este grande peligro que a estar sobrepasado. E o aumento insostible dos prezos da vivenda tamén pareceme algo que non é realmente un problema, porque inda que os prezos suban non é todo por culpa do turismo, que a despoboación e a falta de vivenda nova e a especulación inmobiliaria tamén teñen un gran impacto no... Quero recordar que en Barcelona tamén controlaron as vivendas uso turístico e o precio da ocupación sigue subindo. Claro, pero por eso dixen que Galicia tamén está implementando algunhas medidas como as cotas turísticas. É só porque o ter a vivenda uso turístico subindo. Orde. Sigue. Bueno, poder preguntar. Bueno, sí. Bueno, o alugueiro turístico tamén é unha beneficia a moitos propietarios pequenos que non son como as grandes cadeas hoteleiras que podemos encontrar en moitos lugares do noso país. Isto potencia o comercio local e propio. Pero, bueno, e hasta aquí a minha refutación. Nada, simplemente quero facer un recordatorio. Cando falades esas interpelacións, procurade que non deriven un diálogo. É dicir, se queredes volver a falar, levantad a man e esperade a que vos den o turno de palabra. Por iso dixen orde, isto. Pasamos ás segundas refutacións co equipo a favor. Ola a todos e todas, son Lucas Cotelo e veño a facer a segunda refutación a favor dese debate sobre a masificación turística se un problema en Galicia. Ainda que xa mencionamos os nosos argumentos, quero repetirlos por segunda vez para deixaros claro. Como primeiro argumento, temos que a masificación turística provoca problemas de convivencia coa población local. Só hai que ver o bar de Oleiros ou as revoltas que hai nas prazas de Santiago como a zona Bella ou a Barca do Obradoiro, como xa dixo o meu compañeiro Dani. Como segundo, temos o aumento da precio da vivenda.
non só aumenta o prezo da vivenda de alquiler, senón hai que deixar claro que hai dous tipos de prezos da vivenda de alquiler e o VUT, vivenda de uso turístico, que nos últimos anos aumentou un 21%. Non queremos que este prezo siga aumentando debido a que temos problemas con estudantes, xente que quere vivir e xente que traballa en Santiago. O precio mínimo en Santiago de alugueiro a día de hoxe é 1.700 euros ao mes. Debido a todo este descontrol, debemos intentar moderarlo. Hai que recordar o que dixo o meu compañeiro Sergio, que por cada vivenda de alugueiro hai 4 de turismo, cosa que non debería ser así porque debido a que hai moitos menos turistas que xente que vive en Santiago de aluguer. Non crees que este dato de unha vivenda de alugueiro por cada 4 pisos turísticos realmente non ten tanta forza como noutros lugares que sí que o total de pisos alquilados son pisos turísticos? Para mí sí que ten moita forza debido a que non é normal que haya moitos máis vivendas de uso turístico que vivendas de alugueiro. Moitas gracias pola pregunta. Quero incitaros a ver se queredes facer alguna pregunta máis. Vale, moitas gracias. Queremos recordar tamén a plataforma de masificación turística creada por Vigo. O seu lema era unha cidade para todo o ano. Querían vivir ali e provocaronse varias manifestacións, como demostramos no anterior PDF, que fixeron para combatir contra a masificación turística. Antes, en Vigo, dicíase que posiblemente só habría masificación turística ou turismo en verán, pero debido ás luces de Navidad, Vigo está máis da metade do ano masificado. De todas formas, tamén quero recordar sitios como a zona de Sober e de Monforte, debido a que a Ribeira Sacra concluíse como patrimonio cultural, ou lugares como as Rías Baixas, que cada día están máis masificados do normal. Quedan 30 segundos para os turnos, para non poder preguntar, se queréis alguna dúda ou algo. Bueno, gracias. Quero recordar tamén que nós non estamos en contra do turismo. Queremos que haya un turismo sostible e un turismo que se poida conservar ao longo dos anos. E co que está a suceder estes anos, parece moi posible que dentro de 20 anos zonas de Santiago, Rías Baixas ou incluso a Ribeira Sacra poidase conservar da mesma maneira, debido á gran contaminación producida e á gran cantidade de xente que hai. De todas formas, queremos que haya turismo, debido a que sí, con esa parte da autonomía, pero todo debese controlar. E antes de mirar para o turismo deberíamos facer unha planificación tanto por concellos como por Xunta de Galicia para moderar o turismo. Hasta aquí o meu turno de refutación. Moitas gracias a todos e todas pola vosa atención. Vale, damos paso á segunda refutación do equipo de cultura. Silvia Bateu. Bos días, son Mauro e teño un bar na Zoa e fai 3 meses non ven ningunha persoa a mercar ningún produto. Isto sería o que pasaría se non existise o turismo en Galicia, debido a que a gran maioría da economía depende deste turismo. Primeiro vou empezar refutando o vosso argumento de dificultade para alugar pisos no centro da cidade. Sí que é verdade que nos centros das cidades é moi complicado alugar un piso actualmente, pero non credes que isto realmente rehabilita fai que a xente quera ir a vivir ás vilas onde están moito máis tranquilos e teñen un precio moito máis sostible? Despois, co tema de contaminación, tamén quería decir que os locais tamén contaminamos, porque non só son os turistas os que tiran lixo no chan nin veñen en transporte, xa que moitas veces estes turistas acuden a Santiago, por exemplo, camiñando e non en un vehículo. Xa, pero é que a maioría da xente que quere alquilar un piso en Santiago ou nestas cidades principais son estudantes que queren acudir ás universidades que hai ali.
sí que é verdade, e non vou dicir que non hai estudantes que queren estudar alquilar un piso no centro, pero derivando de isto temos que isto mellora as infraestructuras, xa que ao non haber pisos de alquiler é necesario crear cidades universitarias como xa hai en Madrid ou en Barcelona, o que permite mellorar as infraestructuras da cidade e, en xeral, mellorar a calidad de vida. Despois, antes dixéchedes que os turistas só aparecían en verán, pero eu, de propia man, vivo en Santiago de Compostela, que é unha das cidades con máis turismo de Galicia, e sei que sí que é verdade que en inverno non hai tanta cantidade de turistas, pero sí que hai peregrinos todo o ano e mercan souvenirs, van aos bares e acuden a moitos eventos en momentos do ano que non son somente o verán. Ademais desto, tamén temos que isto fai que o Concello preocúpese moito máis por manter unha cidade sostible, xa que, tendo en conta que estes peregrinos ou estes turistas sí que malgastan un pouco o medio, polo tanto, o Estado, a Xunta, fai máis traballos para intentar mellorar estas condicións. Agora, se queres facer alguna pregunta antes de que se acabe o tempo, pois... Non queda tempo. Entón, temos o que comentei antes, que sí que é verdade que, como supoño que haberedes investigado, hai unha vivenda de unha persoa por cada 4 pisos turísticos, pero en lugares como Madrid, ou Barcelona, ou Canarias, o 100% dos pisos de alquiler son vivendas turísticas. E con isto remato a miña refutación e dou paso á seguinte parte do debate. Boas, son Nayara e hoxe veño a facer a conclusión do noso equipo. Durante o debate, falachedes dos problemas da convivencia que provocan os turistas. Pode que agora sexa así, pero é un proceso de aprendizaxe normal. Ainda que convivir con outras culturas pode ser complicado ao principio, a larga darános unha ventaxe frente a outras zonas que non reciben turistas, posto que podamos aprender moito de outros países. O turismo en Galicia representa unha gran oportunidade económica e social que debemos valorar. Non só xenera empleo e dinamiza a economía local, senón que tamén permite a preservación e recuperación dos espacios históricos e naturales. Ainda que se argumenta que o turismo crea empleos temporales, o certo é que estes traballos benefician a moitas familias, especialmente en zonas rurales, onde as oportunidades laborales son escasas. Ademais, o turismo axuda ao mantenimento abertos de negocios locales durante máis meses ao ano, o que aporta estabilidade á economía. Desde o punto de vista cultural, lexos de ser unha amenaza, o turismo fomenta a convivencia de culturas e proxecta a identidade galega no mundo. As cidades e pueblos que apostaron posto que os turistas experimentaban un proceso de rehabilitación, convertíndose en lugares máis dinámicos e atractivos. Tamén é importante destacar que Galicia está xestionando mellor o seu turismo en comparación con outras rexións de España, establecendo normativas ambientales para protexer os seus espacios naturales e regulando o número de visitantes en zonas sensibles como as Islas Cíes ou a Ribeira Sacra. Finalmente, os problemas atribuídos ao turismo como a subida de precio e a vivenda e o impacto ambiental non son exclusivos deste sector, senón que dependen de múltiples factores, como a especulación inmobiliaria ou a falta de políticas urbanísticas efectivas. Por ello, en lugares de o turismo debemos gestionarlo de maneira sostible para que siga sendo unha fonte de riqueza e desarrollo para Galicia. Moitas grazas. E para rematar, a conclusión de Surfistas da Lingua.
Ola, bo día. Eu chamome Eva e son a encargada de expoñer no nome do meu equipo as conclusións que desde o noso punto de vista se puide chegar tras este interesante debate coas compañeiras e compañeiros do Servidebate 1. Un filósofo, que a verdade agora non recordo o nome, dicía que o verdadeiro obxectivo dun debate non é vencer o contrincante, senón aprender dese contrincante. Graciñas, porque penso que todos aprendemos algo aquí. Agora que gañar tampouco estaría mal, claro. O noso equipo defendeu a súa tese de que a masificación turística sí é un problema en Galicia, baseándose en 2 argumentos. Os problemas de convivencia que o turismo está a provocar coa poboación local e o aumento do prezo da vivenda de alugueiro e os problemas que iso está a provocar a moitas galegas e galegos, como puidemos comprobar co testemunho de primeira man da familiar dun membro do noso equipo que nos contou o seu caso. Pola súa banda, o equipo contrario expuso a súa postura, pretendendo negar que en Galicia exista un problema de masificación, baseándose en que o turismo dá beneficio económico e que convivimos con outras culturas e eles poden ver a nosa e nós refutamos isto dicindo que sí dá beneficio económico, pero é só un 8% e que non é suficiente e non se pode justificar. E que a xente non pode desfrutar da nosa cultura se temos masificación, e nós tampouco. Añadimos a isto que hai festivais e partidos de fútbol como o Son do Camiño ou os partidos do Deportivo, os cales ven moita xente e si contamina e non nos deixa desfrutar da nosa propia cultura. Vos refutastes que o Camiño de Santiago é todo o ano e dá beneficio durante ese tempo, pero tamén trae contaminación e outros desperfectos. Por todos estes motivos que acabamos de expoñer, parecenos que queda perfectamente claro que en Galicia sí hai masificación turística. Ao mesmo tempo, queremos deixar claro que defender esta postura non implica que esteamos en contra do turismo. Como imos estalo? Claro que o turismo pode ser beneficioso económicamente, culturalmente. No turismo, como en todo, a chave está na xusta medida. Aquilo que pode provocar un maravilloso beneficio tamén pode provocar unha terrible enfermidade se nos pasamos coa dose. En Galicia, co turismo, vai ser hora de empezar a viciar a dose. Moitas grazas.